A plataforma P308 está de acordo coa execución do proxecto das sendas. Sen embargo, os veciños seguen defendendo que esta actuación non cumpre coas medidas de seguridade viaria necesarias, nin no treito que vai dende Fontela a Combarro, nin no que vai dende Combarro a Samieira. As peticións son, pois, están aí, ampliacións das sendas, porque hai zonas que as sendas están incompletas, cambios de sentido, semáforos para os pasos de peóns. Despois temos mellor visibilidade nos cruces, porque hai cruces como de o da subida ao instituto de Fontela que ten moi pouca visibilidade, unha parte unha zona tan transitada por autobuses, escolares e demais. Os pasos de peóns, incluído o de Chancelas, e zonas de aparcadoiro tan importantes para aquí, para o Concello de Poio. Os membros da plataforma P308 mantiveron xuntanzas coa veciñanza, co obxectivo de expoñer o proxecto das sendas e recoller todas as opinións. Tras a última reunión celebrada o pasado venres, a Xunta de Galicia anunciou a través dos medios de comunicación que reforzaría a seguridade viaria entre Fontenla e Samieira con varias actuacións complementarias. Sen embargo, estas actuacións, que incluen a execución dun paso de peóns en Chancelas, unha glorieta no acceso ao porto de Combarro e outra na Seca, non foron trasladadas nin aos veciños nin ao Concello de Poio. Creo que iso é a contestación ás alegacións presentadas polo Concello no 2018. Esperemos os da plataforma que non nos contesten para o 2020 ou 2021. Temos un pouco máis de suerte. A parte de eso, decir que non me parece a forma de proceder a Xunta, eu creo que nos presentamos uns escritos, unhas alegacións, creo que a forma de proceder deles debería de ser esa. Creo que a forma non é a correcta, creo que eles deberían de poñerse en contacto pois, co Concello, e mediante o Concello poñerse en contacto con nós, ou teñen unha dirección, e debería de poñerse, para mí non foi unha contestación hacia nós, hacia a plataforma polo menos. A Xunta actúa desa maneira de pouco leal coas institucións, que non, ali onde non goberna, pero é algo que estamos acostumbrados, pero eso non nos vai quitar as ganas de seguir a traballar para forzar, que a Xunta de Galicia dunha vez por todas tome en serio o que é todo o tramo da P308 dende Pontevedra hasta Raxó, que é o noso término municipal. No? Os veciños piden á Xunta de Galicia que teña en conta as súas alegacións e que reforce de maneira urxente a seguridade viaria na zona. Con respecto al paso de peatones de Chancelas, creo que es algo que no puede esperar porque nuestros hijos se juegan todos los días la vida en la carretera. Entonces bajan de un autobús, la parada y por donde cruzan. Necesitan un paso de peatones, pero no podemos esperar un año o dos años. Tiene que ser ya. Y yo creo que la Xunta tiene que tener un poco de sensibilidad. Unha demanda histórica por parte dos veciños de Poio que, de momento, non ten data de execución.